No, non picca, No, mi vanno a vedere. E che abbiamo preso che stava bravo, No. Bueno, E como abre? si tal, en vez de por adiante, poste por atrás. Ou outra Bueno, forma, se me pica unha, invitadesme a comer. Sí, ponte por ali primeiro por atrás. Móvete a modo, verás como non faz o movimento brusco. Ai, sí. Mira para aquí ahora. Bueno, non abusemos. Ponla na cara que a mí non te pica. Se eu posso Son ir. supermansos, no. Bueno, Con estas, se non me pican a ela, tampouco me diría Eu creo que no, No, además Pero pode vir algún, De todas formas pode vir unha... Estás aí. unha da outra. E ahora tes unha na No, cabeza. pero esa tampouco pica. Non, estes non.